A hora na que se iniciou o lume de Xiabre, o vento e as altas temperaturas foron as condicións máis desfavorables para poder deter un incendio. Iniciado na Porteliña de Caldas, o lume propagouse rapidamente ata Castrogodín, en Vilagarcía. A extensión do incendio obrigou a mobilizar a efectivos de emerxencia de toda a comarca. Servicios municipais de emerxencias, bombeiros, brigadas de extinción da comunidade autónoma, de outros concellos, grupos de emerxencias de outros concellos, veías o que estivera ali pois camións co nome do Concello de Sanxenxo, co nome do Concello de Cuntis, que son grupos de emerxencias supramunicipais, pero ali estaban auxiliando e axudando, como tamén estiveron os de emerxencias municipais e os servicios municipais do Concello de Vilagarcía, co Concello de Caldas, porque empezou na parte de Sallar. Despois hubo moitas brigadas, pero bueno, tampouco non foi un foco de incendio, foron varios focos. Co vento que facía era moi difícil de paralo, e bueno, eu creo que os medios estuveron moi ben, hubo moita xente traballando no monte. O lume chegou con rapidez ata Vilagarcía, onde foi necesario desaloxar ata 30 vivendas no vento en Aldea da Riba. Unhas 30 vivendas máis ou menos as que tiveron que desaloxarse, non todas ao mesmo tempo, e non todas a vez, zona de vento, zona de Aldea da Riba, pero xa están todos nas súas vivendas. Aínda que o incendio se iniciou en Caldas, os traballos dos equipos de emerxencias evitaron que o lume chegara ás vivendas. Home, estuvo moi cerca, no caso da Porteliña, en algún momento entendeuse que iba a alcanzar. Tomáronse as medidas oportunas e os servicios antiincendios estuveron atentos, pero tanto en Porteliña e quizás un pouco menos en Casal do Mato estuveron moi cerca. Dende os concellos destacaron o traballo das forzas de emerxencias, así como tamén a loita e a solidariedade da veciñanza. Ánimo, agradecemento e un respeto máximo porque o comportamento foi non de 10, por enriba do 10, non? Como os veciños están tratando de auxiliar aos seus compañeiros, aos seus amigos, e novamente pois había moita tensión e moitos nervios, pero moita solidaridade entre toda a veciñanza e se podía ver. Finalmente, ningunha vivenda se veu afectada polos incendios, pero si unha chatarrería do Concello de Vilagarcía. O dono calcula as perdas entre os 10 e os 15.000 euros. Os equipos de investigacións xa traballan para localizar as causas do incendio.